Ola, chamome Boixue, teño 8 anos. Vou presentar un libro que se titula A noite dos animais. O autor é Agustín Fernández Paz. Os personaxes que aparecen son Raquel, os pais e a tía Sara. No sitio que desarrolla é na casa de Raquel. Vou facer un resumo. Raquel é unha nena de 7 anos. Unha noite os pais marcharon ao teatro e Raquel queda soa. Para entreterse, decidiu pintar nun caderno que lle regalou a tía. E Raquel non sabía que estaba cheo de sorpresas. Vos recomendo este libro porque conta cousas fantásticas e moi divertido. Chao.